Imos a falar da inteligencia artificial, a denominada electricidade do século XXI. Vou empezar por darvos unha definición do que é a inteligencia artificial. Eu acostumo a decir que un dispositivo, un sistema, un robot, ten certa inteligencia sintética, cando ten un alto grau de autonomía e de riqueza de comportamento en entornos dinámicos e complexos, como pode ter un rato. Ou ben é capaz de aprender interaccionando co seu entorno, é capaz de desenvolverse cada vez mellor, como pode ocurrir no caso de un bebé, por exemplo, non? Ou ben é capaz de resolver problemas moi complexos en entornos especializados do coñecemento humano, como ocurre no ámbito da medicina. Por facer agora unha referencia a dispositivos que teñen estas características, pois no caso da autonomía poderíamos falar dun coche autónomo, no caso da aprendizaxe de un software que é capaz de aprender a partir simplemente das regras de movimento das pezas do xadrez, a xogar o xadrez e a facelo con máis competencia que calquera persoa, e no caso dos dominios especializados do coñecemento humano, un sistema experto que pode operar na concesión de créditos bancarios ou ben facer un diagnóstico nunha certa disciplina ou área médica. Como conseguimos que as máquinas sexan intelixentes? Bueno, basicamente hai dúas aproximacións principais. A inteligencia artificial recibe o seu nome no ano 1956, por tanto hai máis de 6 décadas xa, e nace bioinspirada, fundamentalmente no coñecemento que existía na época sobre as neuronas. As neuronas son elementos biolóxicos de procesamento de información que reciben unha serie de estímulos que integran en función desa información recibida e das súas circunstancias, do que aprenderon, do seu contexto electroquímico, pois procesan esa información, en algúns casos disparando un impulso eléctrico que se transmite a través do axón e se chega a outras neuronas que as que está conectada a través das sinapses. O modelo de neurona biolóxico foi proxectado nun modelo formal, un modelo matemático moi simple que fai unha integración espacio-sensorial da información, dos datos que chegan as entradas desta neurona matemática, que son ponderados por unha serie de parámetros que se denominan pesos asociados ás conexións ou ás entradas, e finalmente, normalmente, unha función de tipo non lineal. Este modelo tan simple é o que se mantén basicamente a día de hoxe. Unha única neurona non permite resolver ningún problema real, útil, pero centos ou miles de neuronas conectadas entre sí e a través de algoritmos que deciden o valor que finalmente tomarán estos pesos en función do problema a resolver, sí que permiten resolver moitos problemas complexos, útiles e prácticos. Co tempo, sobre todo, os sistemas intelixentes, a inteligencia artificial, se fundamentou no que se denominan sistemas baseados en coñecemento, que é facer explícito o coñecemento humano nos distintos ámbitos do saber e facelo explícito de modo que se poda transportar, se poda trasladar ao dominio computacional. Por exemplo, a través dunha árbore de decisión podemos ir valorando distintas condicións que me permiten, en función dos ingresos dunha persoa, de se ten ou non un contrato indefinido e moitas outras variables, pois concederlle ou non un crédito bancario, ou a través dunha regra podo valorar distintas situacións, como se a temperatura é maior que 37 grados, entonces hai febre, e encadenando centos ou miles destas regras podo establecer diagnósticos en dominios médicos, por exemplo. Bueno, esta é a aproximación simbólica. Traballamos con símbolos que teñen un significado para nós, para as persoas, como teñen as palabras dentro dunha linguaxe. E esta é a aproximación subsimbólica. Aquí non hai elementos que realmente teñan un significado directo para nós, o que hai é un problema proxectado en miles ou centos de miles de parámetros que son sintonizados a través de algoritmos moi complexos soportados pola enorme potencia de cálculo que hoxe temos e partindo de un sinfín de datos que están a nosa disposición. Bueno, como decía, usar centos ou miles de neuronas
conectadas entre sí a través de algoritmos que permitan proxectar a resolución dun problema sobre os valores dos pesos, nos permite resolver problemas moi complexos. Por exemplo, o recoñecemento de caras. Isto é moi interesante, porque non saberíamos construir un algoritmo de forma directa, non saberíamos explicitar o coñecemento necesario para recoñecer as caras, a pesar de que nós o facemos de modo moi natural, non? Por exemplo, eu uso moitas veces esta imaxe e lle pregunto a xente se recoñece a persoa que está aí debuxada. Na maior parte dos casos, efectivamente, me recoñecen a min, a pesar de que intencionadamente esta non é un debuxo que pretende ser fiel, eso espero polo menos a miña cara, non? E máis, incluso levando unhas gafas distintas, vestindo de modo distinto, a xente me recoñece de forma fácil, pero non sabría decir como. De feito, isto xa nos lo dixo un filósofo moi famoso, Polanyi, filósofo do século pasado, a mediados do século pasado, xa nos dixo que as persoas sabemos moito máis do que podemos expresar. Sabemos moito máis e resolvemos moitas máis cousas de forma natural do que podemos racionalizar. O paradoxo de Polanyi lévanos a outro paradoxo, coñecido como de Moravec, que ven a decir que o que para nós as persoas é fácil de resolver, en xeral resulta máis complicado leválo ao terreo computacional e viceversa. Por exemplo, para nós é moi difícil xogar a alto nivel ao xadrez. Sin embargo, desde hai máis de 20 anos, desde maio de 1997, o xadrez é das máquinas. Entonces, unha máquina desenvolvida por IBM, Deep Blue, gañoulle un torneo a 6 partidas a Kasparov, considerado por moitos o máis brillante axadrecista de todos os tempos. Pola contra, algo que para nós é moi doado, como recoñecer os elementos que hai no noso contorno de un vistazo, ou camiñar, é moi difícil leválo ao terreo computacional. Poderíamos resumir isto dicindo que, mentras que para unha máquina é máis fácil superar o examen do MIR, aquel examen que dá acceso ás especializacións médicas en España, é moi difícil, sen embargo, ou é bastante máis difícil que poda resolver como o fai un bebé pois a súa interacción co entorno, é dicir, a percepción e a acción motora das cousas ou sobre as cousas que o rodean. Ben, xa por sintetizar, poderíamos decir que de algún modo o mundo da inteligencia artificial camiñou desde unha etapa donde fundamentalmente se buscaban formas de representación explícita, directa do coñecemento humano en distintos ámbitos do saber para leválo ao terreo computacional e manexar ese coñecemento a través de mecanismos automatizados de razoamento a aprendizaxe automática, donde algoritmos moi complexos, normalmente sobre estructuras de computación neuronal, redes neuronais artificiais, son capaces de aprender a partir de grandes volúmenes de datos a resolver problemas enormemente complicados, como pode ser o recoñecemento dunha cara ou o procesado ou a detección de obxetos sobre un vídeo.